Rematou o partido, xa para rematar as entrevistas, tíamos os presidentes, tiñemos os adestradores, Roberto e Luís, e non temos o xogador do Mos, que, bueno, entrevistamos pola xogada, que nombre levas a xogada que fixeches aí, que nos deixaches anonadados por esa banda todos, e temos la grabada. Xa non me acordo dela. Unha especie de tiquitaque, folla de vaca, bueno, estilo Romario, estilo... Foi sen querer. Bueno, como viche o encontro ese aquí, o Xinzo? Os vos o rival aquí, que perdeu. O vimos ben debido a que, bueno, xa tivemos unha pretemporada un poquinho lenta, con moitas lesións e problemas, e a verdad que os rapaces responderon ben e 3 puntiños e o primeiro partido xa ganado. Hasta chegar ao Mos, cal foi a túa carreira futbolística? Onde estiveches antes? Porque deixaches aí uns destellos de bo futbolista, falei co presidente, falenlle de ti, dice que ten que tener máis delanteros porque parece que un gol non lle chega. Tive 10 anos no Celta, despois 2 anos no Compostela con José María Caneda, despois por problemas personais porque deixar un pouquinho de parte fora o fútbol, e viñen para aquí con os amigos e a pasarlo ben e a comer churrasco aos viernes. Tamén tedes aí un gran preparador físico, non? Un dos campeonísimos do atletismo, Alexander Gómez. O auténtico galgo de Zamans. Increíble o que ten aquí o Mos, non? É moi bo. Túas figuras, como mínimo. Para ser segunda regional estamos moi contentos. Pois veña, non era bo polo resultado, a vindeira xornada que voltedes a gañar, por menos para o presidente. Moitas gracias.